O domingo ás 10 arrancará o calendario litúrxico coa bendición de Ramos e posterior procesión da Borriquiña. Dará paso aos primeiros días da Semana Santa, luns, martes e mércores, nos que a parroquia de Santa Uxía organizou actividades de acompañamento aos maiores a través de voluntarios, así como as celebracións penitenciais en cada unha das parroquias. O Xoves Santo comezarán os atos principais coa celebración da Santa Cea e a procesión do Paso, na que participarán máis de 80 cofrades, en colaboración coa Asociación Alfaia e as Amas de Casa de Ribeira. É moi importante para todos nós polo significado que ten da paixón e morte de noso Señor Jesucristo, decir que, bueno, que o Paso, como todos os anos, sairá ás 9 da noite o xoves, e o sábado, pois, teremos a Pascua, a festa de Pascua, como todos os anos. O venres comezará co Vía Crucis e a celebración da Paixón do Noso Señor para concluir co desencravo e a procesión do Santo Enterro. Xa o sábado celebrarase por todo alto a Vixilia Pascual previa ao domingo da Resurrección. E para nós o culmen, para nosos cristianos, o culmen está na celebración da Vixilia Pascual. É unha celebración con moitísima riqueza, tanto en signos, en símbolos, en moitas outras cousas, tamén moi concurrida, e comeza ca bendición do lume, logo despois temos a bendición da auga, a liturxia bautismal, a liturxia da palabra e finalmente a liturxia da Eucaristía. É unha celebración na que pois hai unha explosión de alegría, non? Porque estamos celebrando que ao final pois Deus, a través da súa pasión, da morte, da súa entrega, pois nos leva a vivir a resurrección, saber que a vida ten ao final pois é a que triunfa, non? A que ten a última palabra. En paralelo ao calendario de actos en da parroquia de Santa Uxía desenvolverán tamén diversas actividades para mozos no marco da Semana Santa Xuvenil, con saídas, charlas e reunións a cargo de 2 seminaristas.